Sendo as 9:05, damos inicio á sesión extraordinaria do Pleno de data 5 de febreiro de 2026. A orden do día, o punto número 1, a aprobación se procede da acta da última sesión de data 14 de xaneiro de 2026. Non sei se tedes algo que dicir. Nada, pregunta. Vale. Votos a favor? Non podemos. Como querades. As podes aprobar. Votos a favor? Abstencións? Non estaba así. Son 5 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos, por tanto, ao segundo punto do orde do día, que é a aprobación do plan provincial de cooperación ás obras e servicios de competencia municipal. 4 abstencións. 4 abstencións. Si, 3 non son... Perdón. 5 e Unha pregunta. Ata podes aprobar con independente de que sexa ou non? creo que sí. Ata non implica... Bueno, pero... Vale, é unha decisión, pero as atas podes aprobar igual, podense votar... Sí, ese debate xa te vamos a ver algunha vez aquí. Sí. Vale, como que irá, os votos... A veces que non te oposo, que pon aí, simplemente, non é outra cousa. Está emitido, entón son 4 abstencións, 5 votos. Vale. Vamos, entón, como decía, ao segundo punto do orde do día, que é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos post-2026. Bueno, isto é, teremos tanto unha batería de obras que aprobamos para que se financiarán coa achega provincial da Diputación do ano 2026, e ademais darse conta tamén do importe que se destina a gasto corriente, máis ou menos son importes similares, destinase unha parte, xe digo, a gasto corriente para financiar 349.400 casos con 22, para financiar servicios como pois, o lixo, o suministro eléctrico, o mantemento de centros educativos, e por outra parte incorporamos dúas obras que son a mellora do viario Xermil e outro, que depois explicará o Concello de Obras un pouco máis en profundidade os proxectos, e a mellora do viario de A Fonte Rebordelo e outros tamén. Posteriormente, tamén se traen para a súa aprobación as obras complementarias que unha vez que contemos que teñamos o financiamento, xa estarán aprobadas, que son as beirarrúas en Nariño pola marxe esquerda subindo desde Benvibre e tamén o saneamento de Arriba. Non sei se quero que te explicar un pouco Lógicamente, a aportación do POS das inversións maiores que ven ao Concello anualmente. Eu creo que se fixe unha valoración, como acaba de o alcalde, entre o que é o necesidade de funcionamiento en gasto corriente, o que é o POS social xa ven á parte, máis ou menos estamos aí nun esforzo de investimento do 50% da aportación que chega á Diputación e, bueno, no que se respecta ás obras, eu creo que se fixo un traballo de identificar necesidades, porque evidentemente hai que priorizar, e eu creo que se recollen aquí unha serie de necesidades, ademais de sentidas, sobre todo reales, que cubren sempre mellorable todo, pero cubren unha serie de necesidades que eran urgentes incluir neste proxecto. Aí tendes os proxectos, todo o mundo vistes, van dos proxectos aprobados para iniciar para a aprobación e a aportación correspondente incluída, que é o que pon aí da Ponte de Arabexo hasta Rebordelos e outros, aí entraría desde a iglesia de Arabexo hasta Rebordelos, e incluiría a entrada en Vilar, a limpeza e un pouco o condicionamento da entrada en Vilar, a limpeza do que é o viario de Cañota a Cornes, que está bastante
estropeado e ademais está con unha maleza as cunetas e a agua desbordando continuamente, e eso sería uns 150 a 6.000 euros de investimento. E por outra parte, o de 6.000 e outros... O acceso... o acceso a Porto Menos, sí, que desde aquí da entrada a canteira, desde o depósito de agua e o anaco de asfaltar aquel trozo que vai desde a cuadra de San Blanco hasta onde colle pa aldea, hasta onde colle pa aldea. E despois está o 6.000 e outros, que incluye o interior de 6.000, como no mesmo maneira que se están facendo dos anteriores, en cemento e adoquín, e que se incluye a maiores o saneamiento, porque estamos aí, xa deixamos na comisión, negociando unha finca para colocar unha pequena depuradora e meter eso noutro complementario. E aí tamén vai o complemento de rematar o que vai xa en outro proxecto no camiño que vai da Pedra do Home á entrada da carretera de Portomeiro, que é necesario, porque non se basa aí para o tema de incendios e madeira é moi necesario, porque se usa moito. Unha mellora no campo da feira, no espacio aquel de asfalto que está desfacendo completamente, están caendo as pedras por ali sueltas, viario, despois empeza de rebordellos ao churrero, a que vai polo monte, eso vai solamente unha limpeza de gavias e conservación, porque é unha pista que se usa fundamentalmente para madeira, pero é moi necesaria, además ten moito uso, porque colle moita zona de monte e é un bo atallo para chegar tamén de revexo a rebordellos. E despois tamén se incluye a limpeza de gavias na que vai da Cabada a Quintáns, que tamén se desborda agua todos continuamente e necesita un saneamiento de cunetas e tajeas e conservación mínima, e o espacio que vai por debaixo da iglesia de Paramos, que xa a carretera que vai da Cabada a Quintáns, para que o camión de lixo e despois quedan dúas obras que se comentaron para incluir no pos adicional, que este ano seguramente que habrá un ou varios, polo rumor que chegan, e sería as veras rúas a niveiro, incluir desde aquí do puente, con un pequeno puente, pasarela ao lado do puente, e hasta a entrada en Nariño, na pesca de Nariño, incluiría tamén a agua para 9-10 casas que quedaron aí po marxen esquerdo, sin elas cando se puxo de Nariño, e todos quedaría complementado eso. Eu creo que esta obra ten un sentido importante, eu creo que nos pós e nas obras que estamos aprobando, eu creo que se fixo un esforzo para romper as costuras en Benvibre, e fijaros que se está ampliando o que é Nariño, o que é a Feira Fachón, o que é a Chiminera e o que é a entrada en Aravexo. Eu creo que queda Benvibre con unha extensión urbanizable moi interesante para facer investimentos e para vivenda. Onde eu creo que aí vai incluído un contexto do que debe ser Benvibre. Se complementa con outras obras, pois debería levar a un cambio, ou vai non levar, sin duda. Por tanto, intentou facerse conservación e ampliar un pouco o que é o marxen de Benvibre. E a outra obra é o saneamento terminou, un proxecto que viña tamén xa estaba medio feito xa polo anterior goberno, houve que modificar o espacio de depuradora, hai un compromiso para adquirir, e eu supoño que tamén será unha obra que se vai a facer nos poses complementarios. Vai conservación, vai obra nova, portanto, eu creo que se fixe un esforzo de investimento nese aspecto. É mellorable as cantidades do pos, eu creo que este ano quedan moi compensadas polo crédito que se pediu á Xunta para complementar outras obras en interiores Maxais, Vilalba e o lugar, e, por tanto, eu creo que é un pos
que vai supoñer moito para a Benvive, incluída esa parte que vai de crédito. Esperemos ser capaces de executar, hai dificultades todos para executar neste momento, hai problemas para empresas, hai problemas para hacer, pero eu creo que se somos capaces de executalo, vai supoñer un cambio importante neste concello. Ben, bueno, obviamente todos os investimentos son importantes, neso penso que todos estamos de acordo. Se ben é certo que hai que destacar que é un dos maiores POS da historia, casi 700.000 euros. Están ustedes últimamente recibindo uns POS de unhas cantidades verdadeiramente importantes. E así que nos parece, bueno, que non se alcance nin o 50% de inversión, pois parece-nos pouco. Pensamos que é unha falta de oportunidade. Non aproveitar esa oportunidade porque, sin lugar a dúdas, recibir 700.000 euros, bueno, estánse dedicando 329.000 a obras. O resto do gasto corrente, pois, bueno, é unha perda de oportunidade. É unha decisión do goberno. O que podemos decir, xa digo, todos os proxectos son importantes. Se pasamos a estudiar esos proxectos, quizás podemos destacar que é certo que se actúa en moitas zonas, pero que se incluen obras que, bueno, pensamos que son obras que pola entidade tampouco deberán ser incluídas nun POS. É dicir, están facendo ustedes contratos menores, adxudicándoos casi sin memorias de importes de 15.000 euros, que están incluindo no POS obras de 600 euros. É dicir, unha actuación na Igrexa Paramos, podemos dicir que vos actuaron Paramos, para invertir 600 euros, casi é un insulto, é metelo nun plan de obras e servicios. É dicir, é unha obra importante, obviamente, hai que sacar a auga da estrada, pero pensamos que é unha obra dunha actuación que esa si pode ir por un contrato menor, e non metela nun plan de obras. Ou, por exemplo, da Cabada, 4.000 euros. Pois, se van contratos menores, páganos estas cantidades. É o que teño aquí no proxecto, que sean obras dunha certa entidade. Xa digo, a pesar disso, é certo que todas as obras son importantes. Bueno, ustedes apostaron por destinar tan só 300.000 euros. Nos apoyarémolas. Si é certo que bueno, nos proxectos do complementario, bueno, como dixeron, o saneamento xa é un proxecto que nós tiñamos mirado. Nós xa sempre puxemos de manifesto que era importante actuar en ampliar o abastecemento e saneamento de todo o concello. É certo que vostedes montaron o proxecto, presentaron, pero ainda non contan ca titularidade, tal como consta no anexo 5. Creo que se puntualiza que a técnica municipal informa que non se conta. Non sei hasta que punto de Diputación acepta un proxecto sin titularidade. Para obras complementarios, si o permite. Por tanto, é un proxecto que, se non se consigue esa parcela que se reflexa aquí, hai que volver a modificar. O cal é unha declaración de intención. Xa digo, nós estamos de acordo, xa nós estudiamos ese proxecto, estaba en marcha, pero hasta que se teña a parcela concreta, pois a verdade é que é complicado porque estamos falando dun saneamento por gravidade, o cal a parcela sempre ten que ser augas abaixo e dotar dunhas certas características. E despois está unha proposta das beirarrúas en Ariño, que obviamente é moi interesante. Penso que tamén dada a inversión, porque estamos falando de 200.000 euros, non sei hasta que punto, dado que a estrada é titularidade da Diputación, se podía plantear nun plan de sendas e aforrar o concello, porque a Diputación sí que está facendo sendas por todos lados, e plantearlo nun plan de sendas para que a Diputación se aportase eses cartos e o concello pudese destinar eso, obviamente, a outra obra. E aparte, non sei se vostedes estudiaron o proxecto, plantean toda a actuación no marxo esquerdo, pero no marxo esquerdo xa existe o saneamento. Sí, o saneamento xa se fixa. O saneamento, sí, o que falta son as... Pero a agua, as casas da parte. Pero, é dicir, no proxecto consta o saneamento xa está feito. É verdade, eu non sei se foi que se montou o proxecto á presa, porque si consta un topo que non aparece no plano, e supoño que será para cambiar o saneamento para o outro lado da estrada, para onde non hai. Pero, o proxecto en si está mal montado. É dicir, o saneamento vai polo marxo esquerdo, vostedes plantean unha pasarela peatonal de madeira por encima do río, despois hasta o cruce de Nariña, polo marxo esquerdo subindo hacia arriba. Está todo pintado, é dicir, o saneamento nese lado xa está. Entón,
non sei se habría que dar unha volta ao proxecto ou, bueno, que digo, está mal plantexado porque xa houve un proxecto que se fixo no noso goberno no que se levou adiante o que se levou ese saneamento río. Entón, sí que se fala no proxecto dun topo na estrada xeral, presupoño que será para cambiar o saneamento por outro lado, pero si o proxecto ten erros que bueno, é mellor identificar canto antes. Pouco máis que decir, xa digo, nós obviamente vamos a apoiar o plan de obras, todas as obras son importantes, pero si recordar iso, é recordar que, bueno, a pesar de que ustedes se recuperan ese proxecto que nós tiñamos do saneamento, a inversión en saneamento e abastecemento sigue sendo escasa, a pesar de 15.000, si se invierte en, bueno, en dotar polo menos as instalacións, ainda que non haxa un saneamento aí, pero bueno, polo menos é algo. Sí que votamos en falta, non sei no plan complementario, ou que se incluiu xa no adicional, que sí que noutros plans había, por exemplo, un proxecto moi demandado polos veciños, sobre todo para organizar os camiños de acceso ás lagunas, ao Monte do Reixo. Non sei se incluíron outro plan, extrañame que non aparece aquí no complementar. Non sei se incluíu no outro posto adicional. No anteriores anos. En anteriores anos hai un... Había un que vai ao depósito e vai xa a cartera. Non sei, pero incluíse en algún plan ou... Sí, está incluído no plan anterior. Está incluído no complementario. Non complementarios. Pero digo, puxose para... Non dos complementarios, non me equivoco así de memoria, non dos complementarios de 2025, que creo que unha vez que o proxecto estaba aprobado en pleno, que se lle remite con decreto, simplemente. Non ten que volver a Falo de memoria, porque era unha obra que xa estaba aprobada son obras de no pleno. Ese camiño, se non me equivoco, está no camiño, sí, é a obra que vai de Pousada e o que vai xa a carretera. Porque son proxectos que sí son teñen demanda e moita demanda. Que non aparezan no complementario, por exemplo, pero porque foi no pasado houve varios complementarios. Por eso preguntábamos que non aparecese aquí. E xa digo, polo resto, nós voto a favor, pero bueno, sí que é certo que é unha lástima que non se emplee maior cantidad. No tema de camiños, eu creo que isto está incluído, pero había que, eu creo que é un tema que a Xunta de Galicia ten que pensar. Ahora mismo estamos con un investimento que é de medio rural, que non chega aos 90.000 euros nun concello como o noso, estamos con camiños do 80 e pico, do ano 80 e pico, que non se fixo ningún outro investimento, que a maquinaria que hai hoxe no monte, que a actividade que hai hoxe no monte, non é real. Isto temos en todas as parroquias. É verdade que o de real temos un problema añadido que temos de posto de auga e temos que terlo en condicións para chegar a ele. Pero eso eu creo que hai que plantearlo. Os concellos ahora mismo rurales, solamente no tema de monte, sabedes perfectamente que é unha imposibilidade total para arreglarlos e para acceder ás fincas, porque as empresas de madeira fan o que fan, a actividade aquí de madeira é impresionante. Eu creo que ahora mesmo hoxe hai salindo 40 camións de madeira semanalmente de lado de Dubra, e sin embargo non estamos investindo nada. E ao mellor investimos, que hai que investir, evidentemente, para chegar a unha casa 500 metros de asfalto, pero son complementarios, non ten nada que ver con vos, pero desde logo eu creo que o medio rural o quen corresponda no tema de, se non imos ter problemas cos veciños reales, eso xa estamos tendo, evidentemente, para conservar. No resto, pois, evidentemente, eu creo que todo é, sí, pero as obras que se meteron eu creo que ten unha lógica. É verdad que en vez de separar, podíase poñer conxunta porque limita unha coa outra, pero ten un contexto e é unha necesidade e eu creo que polo menos eu creo que se vai aos sitios, se buscan as cousas reales, estamos pensando o concello, eu creo que sabemos onde está cada bache. O que pasa é que evidentemente non se pode chegar a todo, temos os recursos que temos, pero eu sigo dicindo que co investimento a maiores que se fai de crédito e entendendo que sempre pouca cantidad para obras porque son necesarias, eu creo que é un plan que podemos considerar bastante decente nese aspecto e que vai aportar bastante. Bueno, simplemente por aclarar un par de cuestións respecto do que é este plan e dos importes que se destinan, como se fixo referencia,
bueno, aproximadamente as cantidades son 50%, 50%, a números grosos. Pero isto non é, digamos, a imaxe final, a foto real que queda dunha anualidade como vai ser do 2026, porque como vostedes din, é verdade que os pós están sendo nos últimos anos cada vez un pouquiño máis elevados, o cal, pois, obviamente, aos concellos suponlle un alivio, porque tamén os gastos dos concellos se incrementan ano a ano. É verdade que son uns fondos que se reparten con criterios obxectivos, a que cada concello toca a cantidade que lle toca. Pero, como digo, non é, digamos, a foto final, porque agora temos esta cantidade, son máis ou menos 50%, 50%, para gasto corriente non imos a ter que destinar moito máis do que xa estamos bloqueando ahora mismo, porque polos datos que temos do ano pasado podemos decir que podemos necesitar a mellor 30.000 euros máis, pero sí que imos a ter outras cantidades que os que se van a financiar moi para, creo, vamos, que de sobras estas dúas obras do complementario e probablemente, polo que se comentou outro día aquí desde a Diputación, pois incluso para facer alguna, ou para aprobar alguna actuación máis. Entonces, obviamente que ojalá pudésemos destinar 1 millón de euros á obra, pero non é menos certo que tamén temos que facer frente ao pago dos servicios, xa como repetín antes, non? Ao mantemento dos centros escolares, que é unha competencia que, ademais, os concellos asumen, que é un tema que tamén daría largo atendido para debatir, o alumbrado público, por suposto, e como non o lixo, que a subida que vimos sufrindo nos últimos anos pois, é moi, moi importante. A gran maioría de concellos subiron a súa taxa do lixo, e nós probablemente tamén deberíamos de actualizar ou ver de como regularizar un pouco, ainda que fose, a nosa taxa do lixo, pero a realidade é que non se fixo. Entonces, os veciños non notan ese impacto, pero os cartos teñen que salir de algún sitio. Esa é a proposta que se trae aquí e esa é a explicación que se dá. Sin perxuízo que podemos estar de acordo en que temos obras para facer por 1 millón ou 2 millóns de euros. Outra cousa tamén é coordinar eso cos medios personales que ten o Concello e a capacidade que ten de licitar a excesiva burocracia que temos nós, a que teñen calquer Concello, que tuvo o anterior goberno, as importantes trabas que hai para, sobre todo, para contratar, non? Ou a nivel de tesourería e demais. Co cal, teremos un plan que creemos que responde ás necesidades, sobre todo, máis imperiosas que ten o Concello neste momento, que é realista, e que nos vai a permitir poder xestionalo con relativa normalidade. Son obras, como xa digo, que, como xa se comentou na comisión, que é verdade que están moi repartidas en todo o municipio, quedan fora, o sea, hai nomás 3 parroquias onde non se fai actuación, hai obras de menor entidade, pero que son necesarias tamén. Poderían ir por contrato menor? Por suposto que sí, pero tamén temos que ser conscientes de que o noso orzamento municipal ten moi pouca marxe para o investimento, o que necesitaríamos, pois, levar a cabo modificacións presupuestarias para buscar ese crédito e demais. Fixemos uns lotes bastante amplios para poder aprobar, licitar e executar o máis breve posible, sin perjuízo de que isto, pois, ao final non se traduce en realidades dentro de un ano, e xa digo, respóndense pois a necesidades que creemos que van a mellorar a vida da nosa xente. Creo que sí que temos unha deuda nós como un pouco como o goberno o Concello en sí, con unha parroquia que creo que é que nos falta, que temos comentado, hai que ver que é Vilariño. Neste mandato eu creo que temos que ter aí un compromiso para ver de poder ver que actuacións poder levar. Son unhas obras moi complexas, pero que, bueno, que xa se comentaron tamén. Por o demais, digo, esperamos que a tramitación sea áxil e que as obras se poidan ver o máis rápido posible. Por último, unha apuntación respecto aos camiños do monte que efectivamente para nós é
ou para un concello como o noso, é un dos nosos principales problemas. Por que? Porque aínda hai moita xente que a venta da madeira pois, é unha fonte de ingresos moi importante, necesitan os accesos, e además de necesitar os accesos, o seu mantemento cada vez é máis difícil polo tipo de maquinaria que utilizan. Tamén o temos comentado, incluso nunha reunión que mantivemos co Xunta de Galicia, da necesidade de aumentar eses impostos para montes. Debería de ser atendido, e ojalá, ainda que non nos deran moitas esperanzas, ojalá eses importes sean maiores de cara a próximas anualidades. Non sei se hai algo que irades... Eu me digo, como usted comentou, non queremos igual, esperamos que nas próximas edicións dos posts adicionais non se teña que tirar tanto gasto corrente, porque se recordamos o post anterior, hasta no último adicional se destinou unha cantidade moi importante para gasto corrente. Por iso, espero que ese sexa o compromiso do goberno, é dicir, se agora destinamos O total 300... do ano pasado e o deste, vai ao final de ano, tamén queremos ir vendo como vai o gasto. Todos os gastos suben anualmente, pero, se digo, a imaxe final vai a ser moi similar ao do ano pasado porque se justifica cos mesmos gastos. Sin prejuízo que a luz sube e a basura sube, entón, pois, deste importe que traemos hoxe aquí, pois poderemos andar rondando entre 40 ou 50.000 euros a maiores, e o resto, o compromiso de traer, obviamente, como non pode ser de outro xeito, a obra. Eu repito, esperamos que nas próximas edicións dese post adicional se poida invertir máis e intentar minimizar ese gasto corrente. Vale. Non sei se hai algo máis que se queira añadir. Non. Pois, Vamos comentar. unha vez que está debatido o asunto, procedemos a votación. Votos a favor? Pois queda aprobado con votos a favor por unanimidade dos presentes. Dar as gracias tamén por apoiar o plan. Sin máis, levante a sesión e nós manteremos aquí para celebrar o asunto por favor.